Como vedes, de xogo, pois levo algo máis de 2 horas. E hai que lembrar que o puxen en difícil. É un xogo que está en que che dá 3 niveles de dificultade a elixir ao principio. E puxeno en difícil. O primeiro boss, creo que me enfrentei a 2 bosses de momento. E o primeiro boss matoume, non sei se 10 veces ou algo así. Matoume bastantes veces. Non era especialmente difícil, pero sí que había os bosses é como que cando os lles quitas a mitad da vida enfádanse moito, o sea, entran en rage, como suelo dicir eu, e basicamente cambia a mellor o patrón de ataque, e ademais pois ataca máis rápido, dificultase o combate, vamos. E ese non é que fora especialmente difícil, pero o problema era que bueno, pois eu ainda non me acababa de ainda a fazer un pouco cos combate, ao mellor, non sei, simplemente manqueaba, que para que nos imos engañar. Vale. Aquí agora hai cousas que non recordo ben, creo que había como unhas habilidades que se iban acumulando. Creo que eran estas, que tiñas aumento de saúde máxima, os enemigos daban máis cartos, vale. Isto teño un pouco hora verde, o sea, supoño que iré refrescando cos próximos minutos. Ahora o problema é que tampouco teño claro a onde tiña que ir. Porque seguramente este é o típico xogo, creo que este suele ser o típico xogo que igual non beneficia haber deixado de xogar tanto tempo, porque ahora a mellor para centrarme en saber onde estaba vou perder moito tempo. Tiña un dash, eu creo que tiña un dash, pero no aire non se podía facer. Vale, sí, era este. Tiña o doble salto, que era unha das habilidades que desbloqueei. Non sei cal era a outra. O sea, habilidades. Vale, o golpe. Vale. Segunda habilidade era o de golpear hacia abaixo, que basicamente ao principio non podes, e hai unhas rochas a veces que che impiden avanzar, e gracias a esta habilidade pois podes continuar. Se non, pois nada, terla que conseguir. Vale, vou ir por aquí, aínda que non sei se é o típico... Espera. Vale, por aquí non estuve, por lo menos para a esquerda. Gustaría abrir esta porta, coste 100. Sí, quero abrirla. Tamén como vimos... Hostia, ábrese ao darlle para baixo. O sea, sube, digo. Non sei se podo ir por aí para baixo. Parece físicamente imposible. Bueno, o tema é que tamén é un xogo que ao principio os cartos parecían inútiles, pero sí que despois vese que teñen un sentido. De feito sirven tamén para desbloquear cousas no mapa que recorda un pouco ao Hollow Knight nese aspecto. Vale, aquí saltei, hostia. Vale. Espero que se me escoite ben, porque hai veces que co tema de cambiar de xogo teño tido problemas co audio. Vale, aquí hai pinchos, non me gusta nada. Vale. Tamén hai unha mecánica aquí que creo que é moi no Hollow Knight tamén, que hai veces que hai camiños que cando xa vas avanzando podes abrir novos camiños para que no futuro teñas un atallo e non teñas que volverte a tragar certos
por certas dificultades, non? Xa o teñas todo máis amplificado. Vale, aquí creo que non estuven. Aquí non sei se habrá un boss. Un pouco espeluznante, non? Parece que o reloxeiro se tiña moi mal alta estima. Pero é unha cosa que non entendo. Se o reloxeiro resbalou e caeu cando as islas se separaron, que mantén en movimento estes engranaxes? Gostaría de pensar que o seu espírito sigue vivo aí abaixo e está tirando das palancas e facendo xirar as engranaxes para asegurarse de que a creación non caia no olvido. Vale. E aquí parece que se pode baixar. Vale, por aquí. Vale, aquí hai como un tempo. Intentar controlar el reloxo. Se non conozo o terreno, non. Supoño que sea unha desas probas que a mellor me desbloquea unha habilidade. Hostia. Vou morrer, Vou morrer porque acabo de... non sei, poñerme tenso ou non sei como chamarme. Ou chamalo, digo. Bueno, aquí agora acabo de cagala. Bueno, non pasa nada. Logo chegamos ali. Ou creo eu que debería chegar enseguida, mellor. Valo adiantado. Bueno, ves, agora teño este atallo, non teño que ir por arriba. O curioso deste xogo que hai... Bueno, curioso non é que isto fano varios a mellor. Ten certas habilidades ou certas... Bueno, que noutros xogos se desbloquean, non os tes desde o principio. Como é o propio dash. E tamén cando avanzas o suficiente, o personaxe corre. E a veces, pois, noutros xogos se son a habilidade en sí misma. Aquí teño claro que unha das habilidades vai ser apoyarse na parede ou saltar usando a parede. Vale. Aquí non hai nada. Se me golpea. Esos bichos negros creo que se podían destruir cas flechas, non estou seguro. Pero bueno. Bueno, aí jodeume. O único, a ver, eu entendo que é parte da dificultade. Eu creo que a verdade que non o sei. Tería que probar o xogo en dificultade normal ou fácil, porque se me faz raro que non teñas forma de recuperar vida. Casi en todos os Metroidvania suele ser típico que puedas recuperar vida.
de alguna forma. Ven matando bichos. Bueno, en general suele ser un recurso que podes conseguir matando bichos. Bueno, aí temos o que está ocupándose dos engranaxes. Hostia, parece o reloxeiro en sí. Tiña pinta de ser o mismo fulano. Vale, os pinchos aquí dando por saco. Vale, unha fonte. E hai como unha forma de ir por arriba. Creo que conecta con un camiño. Sí. Creo que conecta co... Ah, pues no. Ah, bueno, sí. É un atallo... Vale. É un desos espacios que sirve ahora de atallo do mar. Básicamente. Como lo destes xogos así, con este estilos, que son estilos gráficos que cumplen, e ao mesmo tempo que cunde, é que carga todo moi rápido. Nos equipos actuales isto vai na llama. E bueno, aquí vemos un posible boss, porque hai aquí un punto de guardado, e agora este espacio tan grande. Sí. Mantén a pegar para... O reloxeiro. Ui, ui, ui. Pois esta é unha fase moi Hollow Knight, Uf. Ah, polo menos non recibo daño co contacto con el. Ainda que aí caguei. Joder. Vai-me costar, Xa estou vendo un patrón xeral. Un patrón claro. Oh. Hostia, comí mes. Bueno, pues... Vale. Entré... Oh, fuck. Buah. Vale, no primeiro try chegamos a cabrealo xa, pero este vai me levar uns cuantos, Vai me levar uns cuantos porque hai que facer moito plataformeo e non se pode un despistar porque este é o típico que aparte a evasiva aquí non che sirve de nada. Uf. Esto me mata. Hostia, doume. Me hago una puta. Hostia puta. Nah, é que o problema é que a bola esa cando rebota por segunda vez non conto cos pinchos, tío. Bueno. Pues esto va nada de vida outra vez.
Buah, por que saltei? Bueno, da igual, o sea, chego moi apurado a esa segunda parte, teño que mellorar moito. Isto, polo que estades vendo nesto, de momento os bosses teñen como dúas fases. A primeira na que o boss está relajado e pois cabrease. Básicamente é moi clave dominar a primeira fase para que vayas con toda a saúde á segunda, porque senón estás jodido. Se xa a primeira fase non das pasado sin que che toque, ese daño poden evitar, por exemplo, vedes? Bueno, hai un momento no que é máis cómodo golpealo. Que esta parte. Creo que eso é o mellor momento que se pode usar para... Bueno. Joder, tía, que me estou tendo cagadas moi graves, O sea, hai momentos que son facilmente evitables de comerte daño. Estou nos comendo seguido. Uf, sapadation. Hostia, que fai máis daño a bola. Ten sentido. Hostia, non contaba con eso, tío. Pensei que non me daba. A ver, estou vendo que non é difícil en sí. Simplemente é atacar nalgúns momentos, ocuparse de defender e non querer atacar sempre. Bueno, e ao final aplícase a... É que hai a veces que atacar é greedy, básicamente. Hostia, que se me foi a olla. Pensei que iba por medio. Bueno. É moi fácil liarse aquí, Aquí agora perdí unha oportunidade de dañalo moi grande. Hostia, que ida de olla. E non lle dei. Que ida de olla. Joder, Manolo. Que manco. Estou manqueando moito, tío. Nada, son moi manco. Puxenme tan nervioso que o típico de que vai unha cousa polo medio e non me poño ni nun lado ni no outro. Póñome xusto onde...
O sea, wow, tío. O sea, wow. Sábame mirar unha cousa. Non hai. Vale, hoxe vai ser un domingo de relax. Vale, vamos a ir con calma. A ver se non me precipito. Aí sí que o fixe. Vale, ese daño que me acabo de comer foi unha mancada como unha casa, Ese tamén. Merda, os pinchos. É que estou tendo cagadas de novatos, non é normal que este coméndome este daño, Pero sí, estou no comendo. Non ten máis. Estou manqueando. Hombre, do Master! Xa non sei cantas veces morrín, Non é un boss especialmente complicado, Simplemente é saber moverte e a punto, non ten máis. O sea, os patróns son bastante fáciles. O problema é que non te podes despistar, porque che veñen movidas varias. Aí, por exemplo, ese que me acabo de comer foi por gilipollas, como a maioría das veces que me golpea algo. O segundo rebote da bola é unha das cousas que máis jode realmente, segundo onde estés ubicado. Vedes, casi me como daño aí outra vez, por tonto. ¡Buah! Se daño outra vez. É que a maior parte das veces non é por dificultad, realmente é por cagada miña. Hostia. Vale. Vale. Buah. Buah. Que ten... ten 3 fases. Ten 3 fases, a música acelerou máis. Ten 3 fases. Oh my god, fucking shit, man. Ten 3 fases. Fuck, isto sí que non me esperaba. Estou a nada de morrer. Estou a un toque. Fuck me. Woohoo! No! Nada, estaba claro que iba a cagar. Non me... Sacoume moito da partida. Bueno, da partida non me sacou, pero sí que me deixou afectado
que o xogo entrara nunha terceira fase, como quen di, nunha terceira aceleración. Nah, isto vai ser... bueno, non sei, será cuarto, quinto intento e vai haber uns cuantos máis, o sea. A ver, pero bueno, sabes, un Master, sabes como vai, non ten ningún misterio. Aí xa case me como daño por subnor. Esta parte é na que máis fácil se pode atacar o bicho con comodidade. Noutras partes é un pouco greedy atacarlle, sobre todo nas seguintes fases. Na primeira ainda bueno, tes marxe. Vedes, por exemplo aquí acabo de cagala moito por intentar atacarlle. A veces é greedy atacarlle, na miña opinión. Podes facelo? Sí, pero é greedy. Oh my god, eso non me esperaba. Bueno, aí isto foi mala suerte, non cagada miña. Eso foi totalmente mala suerte, na miña opinión. Aí casi que me iba a comer ese ataque. Fixeron que este xa non. Este casi o como pola rapidez da choia. Vale. Oh, fuck! Nah. Esto é un toque de vida. É moi jodido que pase agora este try. Outra vez, pasoume como antes. Vi o pincho e aínda así comimos por gilipollas. Dame rabia porque realmente chega un momento no que o boss non é como noutros xogos que no Hollow Knight, por exemplo, que é moito máis complexo. Os bosses son moito máis complexos. E aínda así dame rabia porque non sei, é como que psicológicamente me está afectando. Bueno, vedes, xa me comín daño de pinchos, que iso xa é o peor que hai. Tilteo tampouco diría, pero descentrado sí. Ahora mismo non estou moi centrado, porque o que me acabo de comer agora de daño neste try foi por non estar atento. Tilteo non diría que foi. Vedes, é que non... Estou me dando asco ahora mismo porque non estou centrado. Non estou centrado. Non estou nada centrado agora mismo. Estou vendo que hai formas de atacarlle que non estaba explotando. Bueno. Eso foi unha quentadura miña. E xa vedes o que me costou. Quedeime sin o segundo salto e comín por ataque.
Vale, esta partida fue realmente por las cagadas que tuvimos al principio, porque este try no había tan malo al final, ¿eh? Pero tuve tantas cagadas al principio que me... ¿Sabedes o que me penalizó? Penalizóme porque ahora iba con menos vida. Uy, que me pone nervioso. Vale, vamos a centrarnos. Ou mellor dito, voume centrar. Que é quen estou jugando. Vale. Vale. Moi ben. Vale. Vale, y casi a cago. Vale, cagueina. Safadation. ¡Wow! Pensé que zafaba. Joder, puta mierda. Hostia, a parte máis fácil como che pille no sitio opuesto, pois non é tan fácil, eh. Por baixar tan pronto. Uf. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Peido! Estou tendo moito peido ahora mismo, eh? Merda, merda! Estou tendo demasiado... Ah, falei adiantado. Que putada, estaba tendo demasiado peido ahora, eh. Reconozo que estaba tendo peido, pero ao mesmo tempo estaba como en plan cagao. Estaba cagao. Joder, me cago en la puta, macho. A ver, que lle dea de ya a saltar escena, ¿no? Cojones. Vale. O daño que me acabo de comer ahí fue de estúpido. Ese xa non vos lo digo. É que realmente o que che condena neste enfrentamiento é as cagadas que tes na primeira fase. Porque realmente na primeira fase, unha vez que xa o intentaches varias veces, é fácil de esquivar todo. O sea, realmente, se non esquivas as... Bueno... Se non esquivas as cousas na primeira fase,
son as que che condenan despois. Merda, tío, ¿cómo pude...? Fuck me. Ahora que me estou cagando, basicamente. Basicamente estoume cagando porque neste segunda... A ver, foi polas cagadas a primeira parte. Final. Na primeira parte non podo cagala. Teño que ir greedy. O sea, greedy. Ao contrario. Teño que ir safe. Vale, Manolo. Teño que ir safe e xa me como un ataque. Muy bien. Muy bien, hombre. Teño que ir safe e xa me como un ataque. Buah. Isto xa me deixo matar. Porque isto foi un cúmulo de cagadas. Un cúmulo de cagadas enorme. Isto xa foi un cúmulo de cagadas. Creo que no, é que nin no primeiro try xoguei tan mal. O sea, no primeiro try cheguei a segunda fase. É a primeira vez que morro na primeira fase, pero bueno, é que nada, non podo, parece ser que non podo falar a vez que xogo. Confirmamos. Bueno, mira, ahora sí que empeza a estar tilteado. Ahora sí que vos confirmo que estou tilteado. Porque non é normal que a este cagando desta forma. Ahora sí que confirmo que foi tilteada. Ahora sí confirmamos tilteada, Vamos a centrarnos, por favor. Vamos a centrarnos. Que non é pa tanto, bosses. Vale, cagueina porque saltei mal, calculei mal o salto e cagueina. Buah. Empeza a notarse o tilteo, Empeza a notarse o tilteo. Empieza a notarse o tilteo.
ese ataque é o máis sencillo, pero se che pilla na segunda ou terceira fase no lado contrario, totalmente contrario, píllate. Non o podes esquivar, o sea, pasa que aquí xa tuve demasiadas cagadas xa dende o principio. Estou tendo máis cagadas que nos primeiros tries. Os primeiros tries comíame daño porque desconocía o que me iba a facer. Agora estou me comendo daño, vedes, por gilipollas. Por gilipollas, é que me estou comendo daño por gilipollas. O sea, este daño que me como ao principio, este daño que me como ao principio é o que me condena despois ao final do enfrentamento, é o que me condiciona. Dame dando rabia porque agora sí que me estou tilteado. E dame rabia polo mal que estou facendo eu. Non porque sea difícil, por las cagadas que estou tendo eu. Non vou mandarle chupitos porque no, ainda que sería hoxe o día ideal para mandarle chupitos. Bueno, ideal entre comillas. O ideal sería un sábado. Hoxe non é ideal porque mañán é luns, non sería plan. Vale, a ver se me centro un pouco. A ver se me centro. Porque ahora mismo sabes como estou. Merda. Buah. Aí foi por greedy, Como acabas de ver, foi por greedy. Bueno, ese foi por gilipollas. Joder, mira que dá rabia cagalo ao principio, Uf. Ainda menos mal que o boss non che daña por contacto, porque senón xa era máis difícil aínda. Podo lo asegurar. Parece unha tontería, pero se o boss fixese daño por contacto, vale. Flechas nunca as usei, by the way. Bueno, alguna vez, pero... O que ten usar as flechas, O que ten usar as putas flechas, Todo sea dito, O sea, what the fuck, man. Non as usaba e mira o que cambiou usar as flechas, En certas situacións que non as usaba porque pensei que non... O sea, simplemente non pensei que fose a cambiar tanto, pero sí que era cagada miña non haberlos usado antes. Porque xa vedes, usalas de quentadura para maximizar o daño cando teño exposto e pum. Hostia, un dos núcleos. Hostia, isto que vai unir a isla con outra. Entendo. Ou non. Igual hai que activalos todos. Ou como é? Un dos 5 núcleos electromagnéticos. Cando dous núcleos conectados se activan, estas dúas islas vincularánse. Sen embargo, non hai máis núcleos activados aínda. Encontro outro núcleo magnético en outra isla para conectalos. Vale. O sea, ten que haber, obviamente, al menos dous. Correcto. O sea, no momento que activo o segundo, habrá dúas illas que se unirán.
E non me dan habilidade? No, hai un portal. Vou ir ao portal este para guardar. Ainda que guardar xa estaba guardado aí. GG non foi, xa te das conta de que eu creo que en 3-4 intentos como moito pude non haber derrotado. Se non fora polo tilteo, máis pola gilipollez de non haber usado as flechas. Vale. Vou explorar por aquí a ver se pode ir a alguna zona nova. A verdad que non teño nin idea. No, por aquí no. Hostia, matei, no. Pensei que se fixera invisible por un momento. Vale, aquí hai un camiño para baixo, pero creo que non sei se podo ir realmente. Igual é a través da auga, o camiño ese da baixo. Ten pinta, non? É que teño que ir a través da auga. Ou non. Pois non. Cambiou a música. Bueno, aquí creo que xa estiven. Vale, creo que aquí, cando una as dúas sillas, poderei ir dunha a outra. Cagadiña. Non me sona haber estado aquí, pero creo que aquí non. Sí que podo. Ui. Vale. Vale, por aquí vou a unha zona que nunca fun. Unha habilidade. Merda, gastei o doble salto. Pinchos. Ui, os pinchos. Non sei se por aquí hai algo que, insisto, que siguen. É increíble o que che limita. Por aquí non podo romper. Ai, que putada. O que che limita non poder curarte, Non sei se máis adiante habrá unha habilidade que o faga, pero paríaseme raro, Vou a ver se podo. Non sei. Gostaríame poder guardar aí arriba e despois volver a baixar. Non sei se poderei guardar,
Joder, Manolo, puchos vendidísimo, F. Ahora sí que fue un F. ¿Por dónde tenía que ir? Tío, qué rabia, tío. Fue un demasiado vendido. Fue un demasiado vendido. Vale. Vale. Ainda que o progreso sí que se mantén, porque se vos fixades, os cartos que teño sí que se manteñen os que tiño. Vale. Realmente o vale que neste xogo non te podes curar, pero bo é que tampouco de primeiras non acabo de ver que teñas unha penalización gorda por morrer, simplemente que tes que volver a retrocedes e tes que volver a pasar certas partes do mapa. Bueno, unha habilidade aquí. A ver que 3 me dan. Vale, aumentar a velocidade de disparo, máis tempo invulnerable tras recibir un golpe ou 200 de cartos. Que escolleríades vos aquí? Pregunta seria, porque a verdad, as tres parecenme das peores, entre comillas. Digo das peores porque hai algunhas que me parecen a hostia, que destas que eliges unha habilidade sin dudar. Os cartos é algo que podo farmear sempre, aínda que se tuvera realmente necesitado deles podría ser unha boa opción. O de máis tempo invulnerable, non sei hasta que punto isto, a ver, sí que obviamente en algúns situacións te axuda, sobre todo contra os bosses, que podes ir máis ao tolo, atacarlle, non? Sobre todo nese momento que este a punto de morrer e aproveitas que tes a mellor esta mellora para, ainda que che faga dano, pois tes máis tempo para dañalo. É o que vexo eu aquí. E a velocidade de disparo realmente non sei en que sentido pode ser determinante que teña máis velocidade de disparo. Por eso dudo entre estas dúas. Os cartos, a ver, é que agora se fai de día que non xogo. Hai uns NPCs que che dan melloras. Poden che dar melloras. Aumentas, por exemplo, o ataque, a vida, podes aumentar a vida, podes. E bueno, as melloras son moi pequenas e valen bastante. Entendo que cada vez vale máis. Pero tamén che dan cousas para desbloquear no mapa. Por exemplo, que no mapa ahora vexo os puntos de guardado foi porque comprei esa mellora, esas marcas. Ao principio non o tes. E eso, que en xeral sí que son útiles os cartos ao final, para comprar certas cousas. E a mellor ainda hai movidas, aparte tamén para mellorar o vehículo. O vehículo este co que vas entre islas tamén se mellora cos cartos. Entonces, entendo que os cartos teñen valor, pero os cartos ao final podense farmear. Te podes ir matando bichos continuamente, cambias de mapa, volven a aparecer. É algo farmeable. Pero estas habilidades entendo que solo se consiguen desta forma. Entendo, vamos, a mellor está o xogo xa posto para que haxa, bueno, en teoría
é así, o sea, hai como 60 melloras ou non sei cantas hai, as que sean. Entonces, entendo que ao final solo che van dar cartos, non che vai dar elixir entre os cartos. Ahora mismo non o vexo necesario, quero dicir, polo que estou dicindo. Vou elegir isto, porque creo que ahora mismo desas tres eu creo que é a que máis me beneficia. É que a velocidade de disparo sí que pode ser importante en algunha situación, pero eu creo que é moi situacional, vaga a redundancia, porque vedes que a flecha tarda en ir dun lado a outro, pero non sei que pode determinar que a flecha sea máis rápida. O sea, polo menos eu vexo así, obviamente a mellor vos podes dicirme, pois sí que che cunde pa tal X cousa. A mellor permíteche disparar máis rápido tamén, obviamente. Entonces, claro, eu entendo que sí que che axuda en combate. Por eso elixen a do medio ao final, pero bueno. Máis adiante a da velocidade das flechas acabarei elixindo. Agora que non sei se terei que cambiar de illa. Eu creo que sí, porque teño unha habilidade nova que non tiña cando explorei a outra illa. Vedes, este vehículo pódese mellorar cos cartos e tamén con cousas que hai aí. Entonces, pois eso. Mira, ahora ímolo ver, porque así tamén me sirve a min para facer memoria. Agora hai aquí correo, por certo. Oi amigo, estaba explorando a rosería e acordeime ti. Esas montañas de madeira machacada fixeronme pensar na túa noveciña. Sea como fore, quería escribirche para ver si te rendiras. Cando queiras deixar de ir de aquí para lá, ofrézome para quedarme esa aeronave. Estoume quedando sin leña e vaime chegando frío, sabes? Este sempre dando polo cu. Hola ratonciño. Espero que che gustara a visita ás ruínas. Quería poñerme en contacto contigo para resolver un incómodo malentendido que pudo haber ocurrido. Creo que pensas que me contrataron para traer criaturas incautas para ofrecerlles como sacrificios á tumba da morte. E quizás que pretendía sacrificarche a ti tamén. Solo quería comentarche que eso non é certo. E que me avergonza que penses eso de mí. En calquer caso, sí que causaches danos á tumba da morte, así que pídeche que pagues os daños ocasionados ou cometerás outra tumba da morte ancestral como sustitución. A tomar hijo de puta este tamén, oíste. Vale, abre gris. Hola, de alguna forma dei con unha terceira illa. Por aquí hai moita humedade e o ambiente é moi sombrío. Todavía non encontrei nada destacable, pero estou ao tanto. A ver se nos encontramos pronto, abre gris. Raining Plains. Curioso. Vale. Vale, é verdad que isto ofréceche por 30 moedas destas, ofréceche, digamos, unha pista para o que tens que facer agora. Non está mal que teñas esa opción. De momento non a usei. Ves, aquí tedes
Ves, pode aumentar permanentemente os parámetros que ti queiras. Vedes, isto aumenta o daño das flechas, isto aumenta o ataque básico, e este aumentará a saúde máxima. O sea, podes aumentar eso, saúde, daño da espada e daño das flechas, pero xa vedes que unha mellora moi sustancial, o sea, moi insignificante, pa o que vale. Uf. E despois este que daba, vamos a ver, es marcadores de mellora. Con este podes teletransportar desde santuarios de calquer llegará calquer mantén de pulsar a X. Vale. Esta non a comprei no seu día porque non me chegaban os cartos, pero vou a comprar agora porque os teño e creo que esta é das cousas máis útiles que vou aproveitar, sen duda. Boa acción, para transportar desde calquer santuario de guardado, ponte delante e deste e mantén pulsado Y. E os marcadores dos melloras tamén me vai vir ben, está claro. Sin duda, poder moverte a través do mapa, a través dos estacións de guardado. Vale, por aquí non podo pasar porque non podo romper esos bloques. Vale. O sea, a única opción é volver á illa original, a que empecé, e intentar a ver se podo chegar a zonas que antes non podía. Isla Establo Norteño, 46% do mapa completado. Vedes que o núcleo desto non o activei aínda. E o de arriba de todo son as habilidades en sí, se non me equivoco. O sea, as habilidades que me permiten facer, como por exemplo a do doble salto ou a do golpe para baixo. E como vedes, as melloras, pois tamén teño aínda bastantes por conseguir. O sea, realmente é como se explorara aínda a mitad, aínda non. Me queda algo máis da metade. Vale. Vou ir directamente a ver se chego ás zonas estas. Hostia, acabo de facerme daño por gilipollas. Vale. Vale, de feito aquí é onde comeza a aventura, xusto onde estou agora. Quero ver se podo chegar aquí arriba. Sí, aquí hai... Bueno, aquí... No, aquí non creo nada. Igual cando teña habilidad, pues non sei, de voar. Vale, vamos a seguir por aquí. Sí, posiblemente sea para vir desde arriba. Mira aquí. Hostia, mira, esto non o descubrí. Mira ti. Pues eso no sé si xa o rompera ou indo acabo de descubrir agora. Eso que me parece bastante obvio. Por aquí creo que con unha habilidad nova sí que podría subir. E a mellor podes despois baixar polo outro lado. Casi seguro. Casi seguro que é eso. Vale, aquí se mantemos pulsado. Solo che deixa ir a portales. Vale, vale, vale. Pensei que podía teletransportarme entre estacións de guardado tamén. Estaría de puta madre. Non vos lo vou a negar. Estaría de puta madre que se poidera. Pero bueno.
sigue estando ben. Eu entendín eso, pero bueno, é verdad que igual non lin ben, por non variar. Vale, e vemos como un bloque. Esto posiblemente sea un camiño que se poida abrir en algún punto do mapa. Aquí non parece que estivera, ¿no? Ou al menos esto nesta parte nunca estuve, porque se non houvese aberto eso, digo eu. Bueno, a comer daño por gilipollas. Vale. Creo que aquí non tiña o doble salto, non podía pasar. Bueno, non. Esperad. No. Acabo de falar adiantado. Puedo chegar ahí arriba. Puta mierda. Ah, puedes cambiar entre mapas. Isla Lupina, Oriental, Cenizas. Ah, que se ven o isla... hostia, vaya spoiler, ¿no? Poder ver a... O sea, está ahí ya Establo Norteño, Isla Inverness, Isla Lupina, Isla Oriental, Isla Cenizas, o sea, Cinzas. Oro Oriental, non Oriental. Sí. As garras mantis, xa non me acordaba que se chamaban así, é verdad. Eu, o sea, teño claro que vai haber unha habilidade moi similar a esa. Aquí hace antigua senda entre dúas illas destrozadas en Piedade. Vale, aquí é un punto no que... Vale, por eso se corta aquí. Aquí vai ser un punto co que se une con outra illa. Todos os puntos donde se delimita o mapa é por eso. Pues non sei realmente aquí a donde podo ir. Aí hai unhas esquinas que creo que sí que me pode vir ben explorar. O que está claro é que aquí hai unha habilidade máis a desbloquear nesta illa. Non sei se aínda é o momento. Pero digo eu que posiblemente o sea. Ah, mira, aquí hai un bloque que non podía romper, aínda que, bueno, lévame a unha zona que xa podía explorar. Esperad, aquí se vou a portal este de aquí. Ah, mira, aquí está a primeira mellora, pero que aquí para a dereita... Vale, que aquí hai algo aí arriba. Pero bueno, hai accesos que creo que se van a desbloquear cando avances no xogo. Mira, aquí foi onde me matei ao primeiro boss. E mira que me dou por saco, Vale, por aquí xa estiven, pero esa abertura que acabo de abrir é nova. E igual aquí exactamente onde estou agora non estuve. Ou mellor, sí que estuve. Non, sí que estuve. Entereime de que este bosque estaba sumerxido fai miles de anos. A saber se estes espíritos estaban vivos por entón. Dudo que queiran facer dano, pero eu de ti non estuvaría. Sí, aquí xa estive.
Vale, confirmamos que fan dano. Da outra vez non nos toquei, pero ahora sí. Ahora mismo acabo de tocar un. Hombre, Sullivan. Hostia, aquí parece que non estuve, ¿no? Un boss? Ou algo similar? No. Estou obsesionado, cos bosses. Se fago a evasiva, evito daño. Sí, correcto. Vale, vamos por aquí. Uy, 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 posible boss. Ahora sí. No. Este punto donde antes continúa o bosque chega ao seu fin. Vale. Outra unión entre dúas illas. Estou obsesionado con que haxa... Vexo un espazo aberto, xa penso que hai un boss, cando normalmente hai unha estación de Galawa. Neste xogo polo menos. Ui, agora non vou poder subir. Puta doncia. Bueno, acabo de comerme ese daño por gilipollas. Porque non ten outro nombre. Uy, que vou moi vendido. Podía haber de todo aquí. En este bosque encontras as tumbas de todas as criaturas que viviron nestas illas. Unha destas tumbas teñen centos de anos. En este lugar encontranse todas as criaturas que morreron cando... Bueno, que triste, non che parece? Pois non sei, que che diga. Mira, por aquí podo baixar. Esta zona é nova. Hostia. Pegóseme. Que significa isto? Isto parece como a fantasmas do Hollow Knight, pero isto ten pinta de servir para algo, pero non sei para que. Non lle podes chantar marcadores no mapa para orientarte. De primeiras non. Ah, dache un salto, vale. Permíteche saltar máis. Vale. En principio non. Non sei se máis adiante che dan marcadores de comprando con moedas do xogo, como no Hollow Knight. Ao principio, de feito, creo que nin tela a marca dos portales nin do salvado. Ah, mira, un punto de guardado. De puta nai. Vale, esto podo mantelo. Sí, correcto. O sea, podo mantelo. Perdo no momento que salto. Vale. Hostia, un bicho novo aí.
A ver, realmente o dos marcadores, bueno, non sei se ti o biches en máis Metroidvania. A ver, hai moitos xogos que podes poñer por defecto típico marcador único, en plan polo, podelo poñer e quitar. Vas ao destino e a veces quítase solo, como no Borderlands, por exemplo. Nos Metroid, que eu sepa, non hai marcas, pero normalmente hai outros tipos de formas de orientarte. A veces o xogo, según a entrega, indícache a donde tes que ir, ou donde máis ou menos está o lugar donde tes que... Vale, aquí saltéis... Ah, podes saltar no aire. Hostia, comí daño por gilipollas. Interesante. Bueno, claro, salto co salto extra que teño ca habilidade. Vale. Está ben pensado isto, o do... Vale, este bicho teño que matalo. Abreuseme aí, sí. Unha habilidade, a ver que 3 me dan. 3 opcións. Vale, cartos. As flechas explotan ao golpear as paredes e aumenta a velocidade de disparo. E damoslle que a velocidade de disparo. Mira que son pesados. Vale. Isto é novo. Isto non sei se aumenta en sí o daño da flecha ou simplemente que cando impacta explota e aumenta o sea, en plan, pues fai daño de área. Vou no elixir porque creo que é o máis útil dos tres. Non vou... Pero bueno, sí que teño curiosidade por ver como... Buah. Bueno, eso non é unha parede, pero entendo que fai o mismo. Sí, é o mesmo. Un pouco decepción, non? Pero bueno. Vale. Por distraerme cun bicho, deixei que me golpeara o outro. Vou ir por aquí. Os mortos están enterrados en esta illa. Bueno, a excepción de un. Existe unha tumba en Isla Lupina que pertence a un rato desconocido. Sempre me pareceu raro. Certos secretos vi en estas illas, pero nadie recorda quen eran. Uy, bichos. Vale. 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 Interesante. Igual non debía saltar aquí, ¿no? Qué raro non haber nada aquí, ¿no? That's suspicious. Joder, Manolo manco. Può morrere al finale.
Vale, merda, salta cada vez. Bueno, realmente aquí o salto é para ir para a dereita. Vale. Vale, teño cada vez máis claro que vai haber a habilidade Garras Mantis, como decía aí Master. O caso é que non sei se será a seguinte habilidade. Eu diría que vai ser casi seguro, porque... Vale, aquí teño que pagar. Vale. Vou ir aquí. Onde está? Aquí non hai un punto de salvado cerca, non? Poño aquí. Ui, non podo pasar. Servos, que putada. Teño que desbloquearlo desde outro lado. Putadón, É que estou vendo demasiadas situacións nas que dependes de poder escalar. Que teño que? Arriba a dereita, que teño que? Que teño? Ah, vale, sí. Dis pa guardar. Que non sei se te refieres. Ahora non podo subir. Me cago na puta. Supoño que te refieres pa guardar. E curarme. La verdad que sí me interesa curarme. Claro, que nesta vista sale o puto salvao tapao, tío. Vale, gracias aí, subeches agudo. O tema é... Vamos a ver. Que en teoría creo que podo seguir baixando. En teoría, bueno, no. É por aquí. Pero non sei se podo seguir baixando. Habrá un camiño oculto aquí. Pues en teoría está debaixo de donde estou, En teoría... Ah, mira, que se podía facer zoom. Xa non me acordaba porque como estou así seguido. E aquí xa había o do salvao. Que xa me olvidado do zoom. Este é o típico que vos digo dos 10 días sin xogar. Por non darlle... Pues aquí hai un punto que podo baixar, pero non sei por onde. Non sei por onde, pero aquí non vexo abertura ninguna. De feito, estas flechas indican algo aí, non sei que collín. Vou ir por aí a ver se... É que eu creo que aquí non podía subir, non? Nese sitio que acabamos de... Que estou vendo aí arriba. Ah, por aquí non podo subir porque... Bueno, aquí tampouco, non? Aí sí, por aquí sí que podo. Vale. Vale, aquí
Sí que podía. Joder, tiña un punto de salvado xusto aquí. Vale. Aquí non estuven, creo. Vale, Manolo, acabas de quedar de puta nai. Vale, Manolo. Un esqueleto moi grande aquí, Aquí outro. Vale, por aquí vamos indo por lugares novos. Vale. No quería disparar, ya es. Joder, Manolo. Aquí no hay nada, en serio. En serio no hay nada aquí. Solo é para subir despois. Vaya. Que excepción. Aquí pode haber algo gordo. Snoot. Este que é o porculero, non? Anda, Ico. Que sorpresa que sigas dando brincos por estos lares. Menos mal que cheguei antes que a ti, porque este sitio estaba plagado de bestias mortíferas. Non habrá saído con vida non houvese salido con vida desde logo. Este creo que é o típico NPC que vai de gallito, en realidad estes bichos estaban mortos, e creo que vai pasar máis adiante que vais descubrir que en realidad é un puto cobarde. Estou no vendo xa, porque é o típico toca pelotas que pois ao final non é pa tanto. Sobre decir que eu non tive problema con algún para acabar con todas e cada unha delas. Se ben unha das bestias doume un pouco de guerra, xa estaba morta e enterrada no máis profundo deste bosque. Tuve que usar todas as miñas armas para acabar con ela. Xusto iba hacia a cidade para abastecerme e logo volverei para despexar o resto do bosque. Claro que sí, amigo. Contame máis. Vale. Creo que aquí teño que coller o salto e non gastalo hasta que pase dunha plataforma a outra. Correcto. E usalo aquí. Joder, putas flechas de mierda. Hostia. Un portal. Bueno, o de caixa un salvado xusto ao lado dun portal. Confirmamos que cunde moito,
Vale, tiña que haber saltado antes. Confirmamos que son gilipollas. Vou me curar, ó. Bueno, agora non podo, mierda. Non podo ir para atrás. Bueno, pues nada. A pechugar. É que fun gilipollas. Pensei que tiña que deixarme que era baixo. Vale. Vale. Ui, dúas pedras por... Pensei que me faría daño por quentarme. Vale, aquí... Ese bicho rojo pode dar máis polo cudo que parece. De feito non me comín daño porque tuve algo de peidiño, creo eu. Vale. O que teño claro é que antes de conseguir a seguinte habilidade me dá que vai tocar un boss. Aquí yace o corpo dunha bestia implacable. Conseguín cartos que... Pues creo que esa bestia implacable vai volver. Un punto de salvado, vaya. O que acababa de decir. Vale. Unha espada. Moitas flechas. Bestia enterrada. Vale. Vale. ¡Hostia! Un pouco mancada eso, ¿no? Non me fai daño por contacto, parece que non, ¿no? Uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Vale, pues empecé bastante mal, pero é o primeiro try. As flechas debían dirigirse solas cando, bueno, da igual. Esta é a peor habilidad. Buah. Pues non sei que vai facer cando entren en rage, pero de momento estáme facendo mierda. Isto é novo. Iso é novo. Iso era novo. Iso era novo e ainda non entrou en rage. Ainda non entraren en rage, creo. Ou si. Bueno, aí xa tiña menos da metade da vida. Uf. Pois ten pinta de que pode ser complicado, eh? Non é exagerado. Non exagerado. Vale. Reconozo que eso foi unha mancada gorda. É que o problema neste xogo é que as cagadas gordas penalizan o doble que noutros Metroidvania.
polo simple feito de que non te podes curar. Que xa sei que é moi habitual en xogos clásicos, que eso non existe, de curarse, non sei que, non sei cual. Bla, bla, bla. Sabémolo, pero bueno. No Hollow Knight podes de curar. No, al menos no modo normal. Joder, eso non me esperaba, que a puta flecha, que a espada seguise para baixo en vez de facer a curva. Estou morto xa. Buah, y era imposible evitar eso, En fin. Aquí vou morrer unhas cuantas veces, confirmamos. O problema desta mierda que salta é que hai veces que che pilla. Sí, pero o problema é que hai veces que fai unha oleada e a siguiente xa ven moi pegada. Entonces, si saltas, píllache xusto. E se fas a evasiva, a mellor se a calculas mal, comeste daño. Non sei se me explico. É verdad que a evasiva non a estou usando ben, quizás, pero bueno. Ai, ao atacar recuperas munición. Acábame de enterar desta hora. Lo lazo. O sea, é como un xogo de rol que estaba vendo. Como de Cat Quest. Recuperas o maná cando atacas. Pois aquí igual. Recuperas a munición cando atacas. Vedes, aí é o que vos refería. O mismo daño por gilipollas, tamén se ha dito. Hostia puta que lo parió. Eso é novo, é o Enrage. Pois está jodido o Enrage, Está jodido o Enrage, Está jodido o Enrage. É que ainda é a primeira vez que vexo que fai. Está jodido o Enrage, Vexo jodido o Enrage, sinceramente. Vedes, é que son gilipollas, tío. É que ese salto é moi, o sea, é moi falso, cando as dúas oleadas coinciden, casi. Merda. Podo comerme daño tontamente. Vedes, é que me cago en su madre. Xa sei que eu estou forzando así. Bueno. Joder, chorbo, tío. Buah, tío, é que é imposible, tío. Esa cruzada de doble arma
Buf, é bicho jodidísimo de esquivar, Buah. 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 Jodido, Qué falsos, tío. Bueno, saltando simplemente, en serio. ¡Merda! ¡Ah! Ah, fucking shit, man! Fuck! No fucking way! Ah! ¡Qué rabia, tío! Ahora pillé yo truco, tío, pero da rabia, ¡Oh! ¡Qué rabia, tío! ¡Qué rabia, tío! Ah, esto he tenido que pasarlo hoy, Coste o que coste. Tengo que pasarlo hoy, tío. Oh! Oh, fuck! É que de non poder facer dash no aire, a veces deixache pillado, tío. Estou acostumbrado noutros xogos poder facer dash no aire, e neste non podes, de momento. Ah! Fuck me! Fuck me!
Buah, quedalle moita vida, non o mato, tío. No, neste try, olvídate. Buah. Que rabia dá, tío, comerse eso, tío. E que hai veces co esquivas de puta madre, pero outras veces... Dios, é que fala evasiva ou falo salto e comeste o recorrido da outra, tío. Esquivas unha, pero comeste o recorrido da outra, tío. Dá unha rabia enorme, tío. Cando pasa eso, tío, dá unha rabia enorme. Ter que volver a pasar todo, tío, é unha asquerosidade enorme. As espadas dobles creo que é mellor estar no sitio e saltar. É que depende en que situación che pille. Porque hai veces que che pilla xa no medio do aire e a mellor non podes facer outra cousa. E o problema é que non podes facer a evasiva no aire, tío. É unha chorrada, pero a veces tendo a darlle o botón no aire e non podo saltar, claro. Non podo facer a evasiva no aire. Cousa que no Hollow podías, aquí non podes. Aí comíme daño por gilipollas, tío. Ves? É que a veces come esta reminiscencia do outro ataque. ¡Ah! ¡Puta! ¡Fuck me! ¡Qué rabia da eso, tío! Dá moita rabia, tío. É que dá moita puta rabia, tío. Buf. Buf. Dá moita rabia, dá moita rabia eso, tío. E non me podes negar. O que pasa é que, claro, isto non é o mismo como espectador que como xogador activo. Tilteo, sí, a ver, bueno. Non estou xogando mal por tilteo, na miña opinión. Realmente ese é o peor ataque agora do boss, é o máis difícil. O resto, se agora mismo o daño que me coma dos outros ataques é por cagada. Se me como os demais ataques. Bueno, aí foi porque directamente non fixen nada. Vale, realmente é moverse e saltar. Pero a veces pode salir mal. Moverse e saltar. Vale, vou estar quieto aquí. Vale. ¿Ves? A ver, saleume mal aí. Porque se me acabou. Ui, a flecha.
Por facer o doble salto. Por facer o doble salto. Se non lle houvese dado a... Oh. Bueno, cantas mortes van? Non sei se as estás contando. Sempre as estás contando, non sei se desta vez. Que me dá moita rabia este boss agora, É que me dou conta de que non son especialmente difíciles os bosses neste xogo, pero que é moi fácil equivocarse e comerte daño por gilipollas. Anda que eso non foi de gilipollas. No comments. Alejo non fala, eu tampouco. Bueno. Debo ir cenar, ao mellor. Nah, tío, ese ataque non o dou esquivado ben nunca, tío. Cago en diola. Hostia, qué cagada. Qué cagada, qué cagada, tío. Fua, tío. Qué cagada. Joder, tío. Wow. Un no parar. Este é un no parar, señores. Aquí hasta as 12 da noite vamos a estar. Me cago en Buda. Canta vida teño. A veces parece que me fai moito. Non sei canta vida teño.
Vale. Non son capaz, non sei se sarei capaz hoxe, Non sei se sarei capaz hoxe, Non sei se sarei capaz, Uff. Ah, che rabia, tío. Che rabia me está dando, tío. Qué rabia me está dando, Dios, que me da rabia comerme ese ataque. Después del segundo salto, tío. Después del segundo, tío. Nah, tío, non acabo de pillarlle o truco, tío. Pensei que sí, pero non acabo, tío. Vale, ahora acabo de darlle ao botón que non era para esquivar. Nah, ahora estou tilteado. Ahora sí que confirmamos que estou tilteado. Confirmamos que estou tilteado. Confirmamos que estou tilteado. Ahora van vir as flechas. Nah. É que non son capaz aínda dunha forma efectiva a esquivar ese ataque, tío. É increíble, pero non son capaz. Son incapaz. Esquivo, pero non son sempre capaz, porque se me pilla no aire, jódeme vivo, tío. Píllame no aire, a trayectoria da espada que vai dun lado para outro, píllame sempre jodido, tío. É increíble como me fastidia, tío. Igual teño que aumentar o daño das flechas, estou no pensando. Igual que unha das carencias que teño agora mismo é o daño das flechas. Creo que o teño que aumentar, Non sei que pensaredes vos. Pero eu creo que unha das cousas que teño que facer é aumentar o daño das flechas. Vedes, é que a flecha de esquerda a dereita ou ao revés siempre me jode, tío. Me cago en su madre, tío. A puta espada esa. E agora non poden facer a evasiva no aire, claro.
nunca se pode. Vale. Ay, comíme ahí, me cago en su madre. Hostia puta. ¡No! ¿Cómo en que iba, tío? Ahora sí que pillé ahí un momento. ¡Oh! Ahora iba ben, pero estuve me comendo moito daño ahora ao final, polos nervios ou non sei polo que. Que rabia, tío. O sea, cando fai a primeiro esquivo e salto, estuvo funcionándome, pero hai situacións nas que non me funciona e ponme nervioso, porque no momento que te come o ataque, jode moitísimo, tío. Dá unha rabia enorme cando pilla o ataque. Pero bueno, vamos indo, eu creo que agora vou progresando. Realmente o da roda é dos ataques máis porculeros. Vale. Joder, xuntouse má oleada, me cago en su madre. Uf, casi a como. Vale, estar quieto é o peor. Teñome que estar movendo seguido. Merda, tío, non me esperaba eso. Non me esperaba eso. Me cago en viola. Púxeme nervioso e dei ya. A veces doulle a disparar ca flecha en vez de RB. A veces en vez de ao LB doulle a RB, tío. Dá unha rabia cando me pasa eso, tío. Buah. Cos nervios doulle dando a RB en vez de LB, tío. Cago en diola. Bueno. Comerme ese ataque xa me jodeu, Cago na puta. Non se pode ser tan mal. What the fuck? Outra vez me equivoquei. Quixenlle dar... Buah, voume deixar matar. Voume deixar matar porque este try foi unha puta mierda, tío. Este try foi unha puta mierda, tío. Xa estou tilteado, ahora sí. Ahora estou tilteado. Porque canto máis sabes, máis che jode equivocarte. O sea, canto máis dominas, máis jode cagala, tío. Vale, mira, ti mira eso, Cago en su madre, tío.
Veña, cabréate. ¿Ves? Hay veces que me da un segundo ataque, me cago en su madre. ¡Ah, puta! Qué asco das, tío, me cago en tu madre. Qué asco das, tío, me cago en tu puta madre, tío. Dios, qué rabia, tío. Nada. Merda. ¡Ah, puta! ¡Morre, morre, morre! ¡No! ¡Casi! ¡Morre! ¡Matei-no! ¡Mortei-no, morrín eu tamén! ¡Matei-no, morrín eu tamén! Non me contou! Non me contou! Oh, sí! Sí que me contou! What the fuck? Pero non me dou cartos ao mellor nin nada. Buah, a mellor bugueouse. Boa, Iñaki, buah, tío, non sei se... Buah, nadie o veu, tío, nadie o veu, vístelo ti na máis. Vístelo ti na máis, Iñaki. Ou non sei se o vistes, buah. Boas. Gracias polo Prime, tirástelo no peor momento, tío. Non sei se te enteraches do que acaba de pasar, tío. Non sei se te enterastes. Acaba de morrer o boss e eu á vez. Por apurar... Saludos, Manoloide. Hostia, falou aí Conchita. Hostia puta, tío. É que non sei se se bugueou algo. É que non sei se o boss che tiña que soltar algo ou non. Morreu o boss e morrín eu tamén. Pero contoume igual. Boas, Faro. O sea, estou temblando ahora mismo. Porque xa lle pillara o truco ao boss.
pero no último momento puxeme greedy total. Es como estaba a un golpe de morrer, e o boss tamén estaba a nada. Quixen aproveitar para atacar. E morreu o boss, pero eu tamén. Eu quedei aí dudando, hostia, morreu o boss, pero eu morrín tamén. E vixo que me restablece ao punto de guardado. E xusto me tiro ao Prime e quedei, o sea, foi todo. E agora tamén aparece Faron, o sea, moi. Uf. É que estaba aí un Master, pero debeu ir cenar. E acabase de perder un momento épico, tío. Bueno, activamos o segundo núcleo. E como é o segundo núcleo, vanse unir dúas illas. As... ¡Pum! Aí está. As illas que teñen un núcleo activado. Ah, mira, hasta che fan isto. Hostia, que guapada. Partida guardada. Ao conectarse dúas illas, calquer ponte roto entre elas quedará reparado. Mira o teu mapa para encontrar puntos de conexión entre illas. Mira, xa che sale aquí. Que guapo. Que guapo. Isla Estañ, Nortesa e Bernés. Que guapo, tío. Dime que me das unha habilidade, oh. Pois non me dá unha habilidade, tío. Non me dá unha habilidade, tío. Que rabia me está dando. Hostia, e aquí non sale un punto de guardade, si que o hai. Ou é que se perde ahora ao activar isto? Este punto de guardado non sale no mapa. Hola? Bueno, no sin zoom sí, pero co zoom non sale. Isto é un bug, Pues vou ir aquí. Por aquí creo que non podo ir a ningún lado. Vale, non. Hostia, pois eu contaba con unha nova habilidade, Que decepción. Contaba con unha nova habilidade, Vou ir hasta un punto de unión desos. O sea, vaya caos houve aí nun momento, Que mato o boss, xusto me tiran o Prime e mato o boss e morreu tamén. O sea que... super apurado, É que hai moitos xogos que teñen contemplada esta situación. No momento que mata o boss, volveste inmune, normalmente. En todos os xogos que... O sea, hai uns xogos que eu coñezo que cando ti morres... O sea, cando ti morres non, cando morre o boss... o teu personaxe volvese inmune. Pero neste caso... É que tampouco sei se... volvéndome inmune... Porque realmente... Eu morrín, pero... digamos que... Cando morres, o transcurso da partida ainda avanza uns segundos. E como xusto matar ao boss, aínda que eu morrera, pasou a animación do boss morrendo, pero que me cortou no momento, uns instantes despois, de haber morto. E quedei super pillado, porque dixen eu, hostia, pero se morrín... Dixen eu, teño que repetilo, non o teño que repetir... Ou non o tuve que repetir, pero quedeime aí pillado. Non sei se o boss me tiña que dar un montón de cartos e os perdín por culpa deso, porque eu tiña... Ou a mellor sí que mos deron, pero non se veu a animación. Tería que ver o replay despois e ver tamén unha partida de alguén vendo se matando ese boss che dá algo despois de morrer. Non sei.
Porque esta é a típica situación que nin feita adrede che sae, tío. Inténtala facer e non che sae, Mira, unha habilidade aquí solta. Porque creo que é da unión entre dúas sillas. Vale. Aumento de velocidade de disparo, aumento o alcance do golpe no chan. Pois aumento isto. Ajá. Vale. Claro, é que este portal realmente é xa dunha das sillas. Mira, un punto de guardado aquí. Pasa que por aquí non podo escalar porque me fai falta unha habilidade. Esa sabedes cal é. Como decía antes Throwmaster, a das garras mantis do Hollow Knight, faime falta. Pois non sei por onde terei que ir agora, pero é moi probable que ou ben teña que ir aquí abaixo ou o cursor neste xogo non se ve, o cual é unha jodienda para intentar señalar algo, pero bueno. É que no Hollow Knight ti tiñas a forma tiñas un cursor no mapa, o de poñer as marcas, pero neste xogo non tes nada, entonces para indicar aos espectadores donde quero apuntar eu non vos lo podo dicir. Salvo que faja unha captura. E nada, hai aquí un punto no centro que igual podo acercarme hasta aí. Pero bueno, son as 9:30. Levo xa 2 horas e media de stream. A verdade é que hoxe pude empezar a xogar antes, pero é o que vos dixen. Enredei con outro xogo. Vou ir por aquí e vou deixar a partida aquí adiante. Bueno, a verdade é que este xogo sí que me está molando en comparación aos anteriores. O sea, parece que vou increchendo nestes xogos. O sea, o Guardianes da Galaxia moloume, pero Control disfrutei no máis. E este estáme enganchando máis que o Control. Teño que reconocelo, É un xogo que é un dos que regalaron na Epic Store no seu momento, e a verdade que estáme molando. Xa vos dixen ao principio do stream, aínda que creo que non había nadie, que tamén estuve xogando o Cat Quest, que é un xogo bastante simple como concepto e tal, pero vin que tamén era corto, entonces onte estaba como querendo probar algo. Sí, hai veces que, joder, hai xente que subestima moito os xogos que dá Epic. É verdad que dá morraña, sí, ou borralla, ou como querades chamar. É verdad que hai moita borralla, pero hai algúns xogos que creo que simplemente lle hai que dar unha oportunidade. Gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Hasta logo.